chicos de sexto do Curros Enríquez actual de Celanova, de representación do alumnado do Curros Enríquez, vale? Esta é unha exposición conmemorativa do 50 aniversario do colexio, porque, como sabedes, leva 50 anos aberto, fixadevos cantos alumnos como a vos pasaron polo Curros Enríquez de Celanova, vale? Entón, esta, digamos que é a inauguración oficial antes de merendar co resto dos nenos dos outros colexios Curros Enríquez de Celanova. Vamos a inaugurar oficialmente, podedes falar cos vosos pais, con coñecidos que veñan aquí a visitar, porque... Benvidos todos, primeiro a vos, as nenas, nenos, rapazes, mociñas xa, do colexio, Curros Enríquez. Hoxe temos unha xornada de convivencia con outros colexios, pero do mesmo nome co voso. Pero, bueno, este acto é exclusivamente do voso centro. Dicía o señor director que seguramente algúns xa tuvestes aos pais no propio centro, algún recordade, non? Pero algún o mellor xa tuvestes incluso aos abuelos, porque desde o ano 74 xa choveu moito.